A dermatose nodular que está asolando Cataluña segue a preocupar e moito. Polo momento, todos os contagios seguen concentrados na provincia de Xirona, onde se rexistrou o primeiro caso o pasado 3 de outubro. Dende aquela van 17 animais infectados en 16 granxas diferentes e máis de 150.000 vacas obrigadas a permanecer en corentena nun rango de 50 km arredor dos positivos. O sector gandeiro de todo o país observa moi de preto a evolución desta devastadora enfermidade e a preocupación incluso chega a Galicia. Estamos máis que nerviosos porque tens que dar cuenta que é unha enfermedade jodida para a granxa. Bueno, darlle confianza ao consumidor de que non é un problema por o consumo humano a enfermedade, pero nas granxas estamos moi preocupados. Este virus que afecta só ao gando vacún produce febre, nódulos, unha caída brutal na produción e nos peores casos a morte. Son os mosquitos, as moscas e as carrachas que nos transmiten, aínda que tamén pode darse por contacto directo entre animais a través de lesións, saliva ou secrecións. Pero o peor da enfermidade, sen dúbida, é que a normativa obriga a desfacerse de todos os animais dunha explotación, aínda que se detecte un único exemplar contaxiado. En Cataluña van case 3.000 vacas sacrificadas. Iso sí, a poboación debe estar tranquila porque non se contaxia a humanos, nin pola inxestión de leite e carne, nin tampouco por contacto directo co animal. En canto á prevención, en Cataluña os veterinarios traballan a contrarreloxo para vacinar unhas 152.000 cabezas de gando. E fora, hai comunidades que xa están tomando medidas preventivas para evitar a propagación. Esta mesma semana, Asturias e Cantabria suspenderon todas as feiras e certames gandeiros para impedir a chegada da enfermidade á comunidade. Esto con respecto a outras comunidades autónomas, pero atención, porque hoxe en Galicia entran en vigor medidas moi importantes e de obrigado cumprimento, Bernardo. Así é, Rocío. Ante o aumento do nivel de risco da aparición da doenza en Galicia, o DOGA publica hoxe unha serie de recomendacións para previr a entrada da enfermidade no noso territorio. Por iso, dende hoxe, atención, importante, todos os bovinos que veñan de fora de Galicia deberán pasar unha vixilancia veterinaria oficial de 21 días dende a súa chegada á explotación galega. Durante ese tempo, a explotación quedará inmobilizada, afectando a todos os bovinos que haxa nela. Ademais, será obrigatoria a desinsectación de todos os animais da explotación e de todos os vehículos de transporte de gando que entren en Galicia portando bovinos. Os servizos veterinarios oficiais de medio rural serán os encargados de controlar o cumprimento destas condicións. As medidas entran hoxe en vigor, como dicimos, e terán unha vixencia inicial de 30 días, un período que se pode prorrogar segundo vaia a situación epidemiolóxica. Non cumprilas poderá ser sancionado segundo a Lei de Sanidade Animal. Lembremos que falamos dunha enfermidade encadrada nas enfermidades tipo A da Unión Europea. Isto significa que é unha enfermidade que non permite o control, senón que a única solución é a erradicación. Que quere dicir isto? Pois que se eu teño un positivo na granxa, hai que sacrificar a todos os animais desa granxa. Saímos falar cos nosos profesionais do sector primario, estamos en directo nunha explotación de Sarria. Belén Vara, moi bo día, como afrontan os nosos gandeiros estas novas normas? Que tal? Bo día, Bernardo. Pois, se che parece ben, teño aquí o meu carón pois a Román, que é o encargado desta gandería, ademais veterinario. Román, pregúntame desde o estudio de grabación como afrontades vos esta nova normativa que saiu hoxe? Bueno, hoxe publicou a Consellería no DOGA as normas de que unha norma que aplica, incide en que todo animal que veña fora da comunidade autónoma de Galicia ten que pasar unha cuarentena de 21 días e esa explotación queda inmobilizada para mover animais bueno, a calquer outra explotación. E como acolledes os gandeiros esta normativa? Entendo que ben. Home, é mellor facer algo que non facer nada. Hai que darse conta que a dermatose nodular non é unha broma. Se entra nunha explotación, esa explotación vai supoñer directamente a ruína. Hai que matar, eutanasiar todos os animais da granxa. E a todos os que están de redor, que aínda que non teñan ningún tipo de problema ca enfermidade, van estar inmovilizados para mover animais, para incorporar animais, e iso supón un grave perxuicio a hora económico a hora de vender animais e a imposibilidade de ter unha logística de funcionamento normal dentro da granxa. E que medidas poderíades tomar xa así agora mesmo nas gandeirías? Que é o que estades facendo vos para frear este virus? Bueno, basicamente o importante é o que se chama bioseguridade.
A principal medida de bioseguridade é non incorporar animais, nin de zonas con presencia de dermatose, e incluso se pode incorporar, deixar de incorporar de outras zonas, moito mellor. E despois, dentro da propia granxa, sin incorporar animais, pois, bueno, como vedes, levamos unhos EPIs de xente que ven de fora da explotación, que non traballa rutinariamente na explotación, desinsectación dos animais, desinsectación de todas as zonas que poidan ser, ter moito cuidado cas entradas de transportes de animais, transportes de comida, cisternas de leite, todo o que poidamos desinfectar, desinsectar, é a mellor maneira de facerlle frente a este virus. Moi ben, pois moitísimas gracias, Román. Xo vedes, compañeiros, Román teno claro, máis vale previr que curar. Claro, porque grazas, Belén, como estamos explicando, un enfermedade inocua para o ser humano, pero é letal pro gando e ademais non hai vacina posible, hai que erradicar se entra nunha explotación. Aquí, María, non sei se botades en falta algo máis de coordinación a nivel estatal, porque outro día lle preguntaban ao ministro da Agricultura, falaba de tranquilidade, aquí vemos como cada comunidade autónoma va movendo ficha, pero non sei, isto non requeriría unha resposta máis coordinada? Sí, porque é unha epidemia, en definitiva, como foi o COVID para os humanos, isto é unha epidemia, ademais, con orixe vírico para os animais das granxas, para as vacas. E se chegan de fora, ven de fora do noso territorio, ou se hai compra-venda interregional, evidentemente hai risco interregional, e isto non entende de fronteiras, non termina aquí a fronteira de Galicia con Asturias, e en Asturias non entra. Entón, eu penso que sí que deberían terse acordado estas mesmas medidas que acadou agora a Xunta de Galiza, terían que ser de índole nacional e todas aplicación a unha. Esa cuarentena imposta durante 21 días, esa desinfección das granxas, esa desinfección dos vehículos de transporte, que é moi importante, porque ti podes traer animais limpos e se comparten espazo con outros que estaban contaminados, aínda que non dese a cara, pois evidentemente queda sembrado neses transportes, co cal, pois sí, debería ser moito máis unificado. Seguindo coa comparación co COVID que facía María, eles mesmos o din, cando se empezou a falar do COVID, parecía unha cousa que estaba en China, non ia chegar, finalmente chegou aquí, que témolo en Cataluña. É dicir, é que é normal que se estén tomando precaucións, non? Sí, sí, é normal, é básico, son precaucións que se deberían de tomar a nivel de toda España, non? Como dicía María, as comunidades autónomas teñen que ter autonomía coa súa normativa e tomar as medidas específicas, pero aquí o Ministerio ten que coller a sartén polo mango, coordinar, porque está afecta a Cataluña, está afectando económicamente tamén as exportacións. Marrocos xa que é unha das principais receptoras de bovinos xa pechou o grifo, e aquí pode haber unha perda económica importante. Eu discrepo, é dicir, eu penso que, primeiro, que a Xunta, felicitar a Xunta pola actuación inmediata e por sacar isto tan rápido e facelo de forma preventiva, e como hai que traballar, despois poden vir resultados malos, pero o traballo está feito. Eu discrepo por unha razón, é dicir, España é moi distinta, é dicir, non ten nada que ver unha explotación gandeira en Cataluña cunha explotación gandeira en Galicia, absolutamente nada que ver. E tampouco non ten nada que ver o clima mediterráneo co clima de Galicia. Entonces, este tamén en esta enfermedade afecta moitísimo o clima. Canto máis calor, mellor para o bicho, peor para... Entonces, eu penso que está moi ben, é dicir, que outra cousa é que o Ministerio do Estado de Madrid pois faga unha, digamos, reunións periódicas e coordine as comunidades. Pero volvendo a pandemias, estamos falando de que o vírico, pois como se facían esas interterritoriais. Sí, pero a competencia... Un pouco de información, pero, Rocío, por que hai feiras agrícolas nun lado, noutro non? Sí, eso é certo, e hai feiras, e entonces aí terán que tomar as medidas. Pero eu penso que é unha competencia que está transferida, e aparte está ben transferida, porque realmente son situacións moi distintas. Galicia é moi especial. Tamén estaba transferida. Non de abandonar competencias, eu falo
pregunto-vos se unha coordinación. Un plan marco, na en pandemia. definitiva, Bueno, que eso o aí podíamos Estado entendernos. fixara un plan marco coa obriga inmediata de que todas as comunidades autónomas tomen medidas a súa vez. Despois cada unha implementará segundo as súas características, pero ten que haber unha obriga conxunta, porque se ti estás argallando este aillamento en Galicia, en Asturias, no resto no, estás deixando ocos, valeiros, nos que sí pode medrar ese virus e despois trasladarse. Pois estaremos moi pendentes, seguiremos moi pendentes da súa evolución aquí no Termómetro.